aumenta o sustento ambiental. En cooperación con Labregando, teñen no mercado a primeira produción dun fertilizante orgánico para a horta e xardín que sae do xurro. Que é abono menos contaminante que o sur, bastante menos. Que diferencia hai coa bosta seca eso, por exemplo? Que da bosta seca sería moi parecido, só que aquí se aproveita a parte líquida que ten o sur. O sistema de produción vémolo aquí na súa fase básica. O depósito illado térmicamente é do xurro onde se produce a deshidratación. Aquí leva onde se pon o xurro, neste recipiente, ten unhas resistencias que alcanzan unha temperatura superior a 70 grados, que é o que fai que se evapore toda a parte líquida do xurro. E ven parar aquí, que é onde nos queda o produto seguinte tamén, que é o que se pode añadir ao xurro nas fosas para que, digamos, teña menos olor, contamine un pouco menos tamén e sea máis soluble. Mediante este proceso do xurro obtense, por un lado, as bolas de fertilizante que comercializan en bolsas de 10 kilos e, por outro, o amoníaco para utilizar na limpeza da granxa. Preguntámoslle a Sabino polas perspectivas do proxecto. O seguinte paso é facelo máis grande, o sistema, é dicir, os aparatos ten que ter outras dimensións bastante máis grandes.